Imos comentar agora as medidas de forma. Forma é unha característica, en realidade son dúas características que miran como se distribúen a forma da distribución dos datos alrededor de un punto, habitualmente a media aritmética. A primeira das características de forma é a asimetría. Isto sería unha distribución simétrica, centrada na media aritmética, teñen a imaxe dun espello a un lado e ao outro. Do punto de vista da estadística, o que nos interesa é que ten a mesma distancia no lado para os valores grandes que para os valores pequenos, é equivalente. En cambio, a simetría a dereitas o que ten é que ao lado dos valores grandes apártase máis da media aritmética que ao lado dos valores pequenos. E ao revés, a simetría a esquerdas e apártase máis nos valores pequenos que nos valores grandes. A cola dos lados dos valores menores é máis longa que a dos valores grandes. Como se mide eso? Coeficiente de asimetría de Fisher. É un cociente entre o momento central de orde 3 e a desviación típica elevada ao cubo. Recordamos que o momento central ten esta fórmula. Momento central de orden 3, M3, a media das diferencias entre os valores e a media aritmética elevado a 3. Con isto consíguese un valor que non depende das unidades, o que é unha ventaxa. E vai ser un valor que no caso de que a variable sea simétrica vai tomar valor 0, mientras que se a simétrica a dereita sea positiva e se a simétrica a esquerda vai ser negativa. Isto esperaríamos un valor do coeficiente de asimetría de 0, isto de valor positivo. Canto máis a parte de 0 máis asimétrica, máis longe están os valores grandes do centro, e a asimétrica esquerda. Canto máis pequeno sea este coeficiente, máis se apartan os valores pequenos do centro. Imos agora co coeficiente de Kurtose. O coeficiente de Kurtose construíse sobre a mesma idea, momento central de orde 4 dividido entre a desviación típica elevada a 4. Eso é ese factor menos 3. Ollo que non sempre, ás veces hai que observar mirar con cuidado o valor que dá o coeficiente de Kurtose, porque ás veces non o consideran, non se lle resta 3, aunque é o menos frecuente. Por que se lle resta 3? Porque se toma como diferencia un tipo de distribución de datos que se denomina distribución normal. Entonces considérase que a Kurtose normal é o desa distribución. Para a Kurtose normal, M4 entre S elevado a 4 dá sempre 3. Entonces, como queremos un valor centrado no 0, restámoslle 3 a ese cociente. Así temos que, cando o coeficiente de Kurtose toma valor igual a 0, os datos teñen a mesma Kurtose que a normal. Seguirían aproximadamente esta línea. Cando é positivo, o coeficiente de Kurtose é positivo, os datos teñen máis Kurtose que a normal. Aquí non se fixa demasiado ben, pero a idea sería teñen máis datos no centro e as colas apártanse máis. Debería ser algo máis así. Vese mellor nunha diapositiva. Isto ten coeficiente de Kurtose maior que a 0. Máis datos no centro e colas máis longas. Isto ten coeficiente de Kurtose 0 porque coincide ca distribución normal. Isto ten coeficiente de Kurtose negativo porque ten Kurtose baixa. A agrupación no centro é pequena, necesita moito espacio para xuntar o 50% dos datos, mentres que as colas son diminutas. Entón, isto é o que medimos coa Kurtose.
Estes son os coeficientes que máis habituales para medila. De todas formas, tendes que entender o concepto. Se vos dou o valor dun destes coeficientes, tanto de simetría como cortose, tendes que saber interpretalo. Vendo unha gráfica, tendes que deducir, por lo menos con esta simetría. Con a cortose xa é máis difícil, máis ben imposible ver a simple vista. Pero para onde a simetría, deberes decidir se o coeficiente de simetría vai ser 0, positivo ou negativo. Iso é o importante que tendes que coñecer destes coeficientes. Outras medidas, esta non é de forma, é a única que se comenta sobre para dúas variables, son as medidas de relación entre variables. Se vos tendes dúas variables, unha forma de mirar de medir a súa relación, por lo menos dun tipo determinado, é usar a covarianza. E como a covarianza non está acotada, tomamos de menos infinito a infinito, úsase coeficiente de determinación lineal ou coeficiente de correlación lineal. Coeficiente de determinación ou covarianza ao cuadrado entre o produto das varianzas, coeficiente de correlación, covarianza entre o produto das desviacións típicas. Isto verase con máis detalle no tema 4, ahora simplemente para que vos vayan sonando estes conceptos. De momento chega con que vos sone a covarianza, momento central de orde 1,1, que se usa para medir relación lineal entre as variables, o sea que a pode, a que na práctica as que se usan son estas outras dúas. Ben, unha vez vistos os diferentes exemplos de medidas, de características a medir, volvemos co que é o diagrama de caixa. Comentábamos no diagrama de caixa que reparte ou amósanos como se reparte os datos en 4 partes, do 25%. Entre esta distancia, un 25%, aquí outro e outro. Cales son estes valores? Agora que xa vimos medidas de posición e medidas de dispersión, xa sabemos que isto que ten aquí un 50 e aquí un 50 vai ser a mediana. O que ten debaixo 25% é o primeiro cuartil, e o que ten por debaixo 25, 50 e 75 é o terceiro cuartil. Quédanos por comentar os valores extremos e os valores atípicos. Cando se considera que un valor é atípico, o sea, anómalo, en particular atípico? Pois cando está a unha distancia determinada por debaixo do primeiro cuartil ou por encima do terceiro. A distancia determinada é este de aquí. Nos calculamos o primeiro e o terceiro cuartil para construir a caixa. Poñemos o bigote o máximo e o mínimo, excepto que haxa valores por debaixo desta cantidade e valores por encima desta cantidade. Cal é esta cantidade? Esta cantidade é restarlle ao primeiro cuartil unha vez e media o valor do recorrido intercuartílico. E que era o recorrido intercuartílico? A distancia entre o terceiro e o primeiro cuartil, a distancia desta caixa. Contamos a partir de aquí unha vez e media, e todo o que quede debaixo é anómalo. Podemos separalos en atípicos, os que están máis cerca, e extremos, os que están hasta 3 veces o recorrido intercuartílico por debaixo do primeiro cuartil. O mesmo por arriba, por encima do terceiro cuartil, unha vez e media o recorrido intercuartílico, aquí. Todo o que queda encima desto é anómalo. Son atípicos hasta a distancia de 3 veces o recorrido intercuartílico. E con isto xa temos unha das utilidades dos diagramas de caixa. A utilidade principal é que nos permite ver como están organizados os datos. Aquí vese que son case simétricos, con unha leve asimetría á esquerda, pero que teñen bastantes atípicos, posiblemente teñan unha cortose alta. Ademais, o 50% dos datos están cerca de 70 e a inmensa maioría dos datos, case o 100%, entre 50 e casi 90. Permítenos ver onde está o primeiro cuartil e o terceiro. Pero ademais desos, danos uns
un criterio para ver que datos son anómalos. Despois hai que decidir que se fai con eles. O problema dos datos anómalos é que poden afectar os resultados. Vimos xa como a media aritmética cambia bastante o seu valor cando hai datos extremos. Entón, a que se deben? Ás veces debense a erros, que collemos malos datos. Hai que comprobalo e ver, nese caso, se nos compensa eliminalo ou se somos capaces de atopar o motivo de que se collese mal ese dato. Pero tamén pode ser debido, por exemplo, neste caso, posiblemente debido a que a distribución destes datos ten unhas colas moi longas. O sea, polas súas propias características, ocasionalmente obtén valores que se apartan moito do comportamento habitual. Estou resumindo. Diagrama de caixa axúdanos a determinar valores anómalos. Despois, unha determinados, pois temos que decidir, según o caso, que se fai con eles, para que non afecten os cálculos. A que tamén pode ser un inconveniente eliminalos porque podíamos perder información, sobre todo no caso no que sean valores no que non sean valores erróneos. Imos ahora con diferentes propiedades destas medidas. A primeira delas, as dúas primeiras, vou describir a propiedade e ver como lle afectan a varias medidas: a media aritmética, a varianza, o coeficiente de variación de Pearson e os coeficientes de simetría e kurtosis. O primeiro das propiedades é o cambio de orixe. Un cambio de orixe é transformar unha variable noutra variable diferente mediante a suma ou a resta dun valor. E teño aquí unha variable formada por estes 6 datos. Bueno, C é código de R, que se usa precisamente para crear variables. E que é unha variable con estes 6 datos: 2, 3, 1, 2, 1 e 4. Fago un cambio de orixe. Creo unha variable nova, x', restándolle a x 2. Iso significa que teño unha nova variable que é idéntica a anterior menos 2. O sea, 0, 1, menos 1, 0, menos 1 e 2. Simplemente de restar de aquí para aquí. Ben, se eu sei a media aritmética de x, a súa varianza, o coeficiente de variación de Pearson e os coeficientes de simetría e kurtosis, que pasa con esas mesmas medidas para a nova variable? Pois a media aritmética afecta o cambio, vai ser un valor novo, pero a varianza, por exemplo, non, vai ser a mesma. Vai cambiar tamén o coeficiente de variación de Pearson e os coeficientes de simetría e kurtosis non lles afectaría o cambio de escala e de orixe. Podemos velo a partir dun exemplo. Isto é unha variable x e vou crear unha variable nova, x1, restándolle 2 a esa variable x. A miña variable x, 2, 3, 1, 2, 1 e 4. E unha variable y formada por 0, 1, 1, menos 1, 0, menos 1 e 2. Cal era a media da variable x? 2.16, etc. Pois a de x1, aplicando a propiedade do cambio de orixe, vai ser igual a anterior máis o cambio de orixe. Neste caso, a media da anterior menos 2. O sea, 0.16. A varianza non lle afecta. A varianza de x é 1,37. A varianza da transformada, aplicada ao cambio de orixe, vai ser a mesma. Os cambios de orixe non lle afectan. Podemos facer o mismo como o coeficiente de variación e o coeficiente de simetría e kurtosis, pero mellor seguimos para adiante. Outro cambio que se pode facer os valores dunha variable e multiplicarlos por unha constante é o que se denomina un cambio de escala. Un cambio de escala, por exemplo, é o que se fai cando se pasa a moeda dun valor para outro, cando pasamos de euros a dólares ou de dólares a euros. No fondo, o que estamos facendo é crear unha cantidade e multiplicalo por unha constante. E iso é un cambio de escala. Entón, se sabemos a media aritmética en euros, como se a media en dólares, pois se lle afecta, aplicaríamos o cambio, e os cambios de escala se lle afectan a media aritmética.
a nova media aritmética será igual á anterior multiplicado por unha constante. Esta vez tamén lle vai afectar a varianza. Os cambios de escala tamén lle afectan a varianza. A nova varianza será a anterior multiplicado polo cadrado do cambio. Se o cambio que fixemos foi multiplicar todos os valores por 3, a nova varianza será a anterior multiplicada por 3 ao cadrado. Non lle afecta nin o coeficiente de variación de Pearson nin os coeficientes de asimetría de cortose. No exemplo, cambio de escala, volvemos a coller a mesma variable x, creamos unha nova facendo un cambio de escala multiplicando por 3 e ten estes novos valores. A media sigue sendo 2,16 a media de x e a nova sea 3, pois a cantidade, aproximadamente 6 con algo. Varianza de x será 1,36. A nova varianza 9 por esa cantidade. Podemos ver aquí neste cálculo 3 elevado ao cuadrado pola varianza de x 12,3. Se facedes estes cálculos con calculadora un pequeno inciso, porque R, cando calcula a varianza, en realidade calcula a cuase varianza, a suma das diferencias ao cuadrado divididas entre n-1. É algo que tenden a facer os programas de estadística. Por iso vos pode ser un pouco distinto o valor se o calculades con R ou se o calculades con a calculadora. Estas son dúas propiedades comuns para as distintas medidas que afectan ou non lle afectan a diferentes medidas. Ahora imos con outras propiedades xa específicas de cada unha delas. Por exemplo, da media aritmética. Unha propiedade é que se collemos todos os valores, todos os datos, e agora estamos a media aritmética, a súa suma, a suma destas diferencias dá sempre 0. A media aritmética dice que é o centro de gravedade da distribución dos datos, e dice por esta propiedade que ao restar cada valor dos datos a media aritmética suma todas esas diferencias ten que dar sempre 0. Recordade que isto era o momento central de orde 1, que por iso daba 0. Outra propiedade é que se nós calculamos varias medidas aritméticas para diferentes grupos de datos e decidimos xuntalos, a media aritmética dos novos datos xuntos pode-se calcular a partir das anteriores, como se fose outros datos. Cada media aritmética anterior multiplicada pola número de datos de cada grupo dividido entre o número de datos total. No exemplo, tres variables x1, x2 e x3 con estes datos. A primeira ten media 2,4, a segunda 2,8 e a terceira 2. Na primeira, xa se ve a simple vista, hai 5 datos, na segunda tamén hai 5 e na terceira hai 7. Ben, esta propiedade dime que se eu xunto nunha nova variable os tres grupos de datos, a media aritmética de x agora vai ser a media aritmética de x1 multiplicado polo número de datos que tiña, a media aritmética de x2 por 5 e a media aritmética de x3 por 7, sumalo e dividir entre o número total de datos, isto que aparece aquí. A media aritmética de x1 é 2,4, a de x2 2,8, a de x3 2, e x1 tiña 5 datos, 5 e 7, dividido entre o total de datos. Se fago a operación que medía a teoría, dame 2,35. Se calculo a media de x directamente, dame o mesmo valor, confirmase o que medía a teoría. Estas son propiedades para a media aritmética. Máis interesantes son as que ten a varianza. A primeira delas, moi importante, o valor da varianza é sempre positivo ou cero. Non pode ter valores negativos. Se non examen vos sale un valor negativo para a varianza, é que fixestedes mal un cálculo. Entonces, tendes que poñer que sabedes que eso está mal, senón equivale ao suspenso.
Se vos hai unha varianza negativa e non sois capaces de descubrir o fallo, pode ser que aquela cousa, poñede, eu sei que esta varianza debería dar positiva, sei que hai algún fallo, porque as varianzas son sempre maiores ou iguales que a cero. De acordo? Ademais, cero significa que non hai dispersión, que todos os datos son iguais. En particular, todos os datos valen tanto como a súa media aritmética. Canto máis grande sea a varianza, máis dispersión teremos. Pero, insisto, sempre en valor positivo. Tamén é importante porque nos vai dar unha fórmula para calcular as varianzas. De feito, é a que usei no exemplo que fixen para calcular a varianza, é que unha varianza que é o momento central de orde 2 podese descompoñer nesta expresión, momento ordinario de orde 2 menos de orde 1 ao cuadrado, o sea, isto que aparece aquí. A 2 é isto, a media dos datos ao cuadrado, menos o cuadrado da media aritmética. É útil na práctica, porque é máis cómoda de usar que a fórmula da definición da varianza. Finalmente, para rematar, propiedades do coeficiente de variación de Pearson. Unha utilidade do coeficiente de variación de Pearson é que nos vai dicir cando a medida é representativa. Comentaba cando explicaba as medidas de dispersión que unha das súas utilidades é dicirnos se a media representa ben o grupo de datos ou non. Se os datos son moi parecidos e hai pouca dispersión, a media parece a todos eles é unha boa representación do conxunto de datos. Pero se os datos son moi distintos, entón a media aritmética non vai ser unha boa representación dos datos. Damos a media aritmética e non se parecese pouco ao conxunto total, porque é imposible dar unha boa representación. Entonces, esa análise da dispersión podémola ver usando o coeficiente de variación de Pearson. Básicamente, só se toma como un criterio xeral que a media aritmética é representativa cando a desviación típica é máis pequena que a media aritmética. Calculamos estes dos valores e se cumpre esta condición, podemos decir que a media é representativa dos datos. Ollo, isto tamén depende un pouco do tipo de datos cos que traballemos. En ocasións, unhas circunstancias poden suxerirnos que é necesario que haxa menos dispersión aínda, pero como criterio xeral nesta materia o que vai ser eso. Consideramos que os datos serán que a media aritmética sea representativa dos datos sempre cando a media aritmética sea maior que a desviación típica. Que ten que ver eso co coeficiente de variación? Simplemente se lembrades como é o coeficiente de variación, desviación típica entre a media aritmética. Se a media aritmética é máis grande, o coeficiente de variación é menor que 1. Entón diremos que se o coeficiente de variación é menor que 1, a media aritmética é representativa do conxunto dos datos. Segunda propiedade, é unha medida de dispersión relativa. Se temos dos grupos de datos e queremos facer unha boa comparación da súa dispersión, cales son máis ou menos dispersos, o apropiado é usar o coeficiente de variación de Pearson. Problema: non se pode calcular cando a media aritmética é 0. Por que? Simplemente vendo a fórmula xa se observa. Se a media aritmética é 0 non a podemos calcular, porque está nun cociente. E máis, se a media aritmética está moi cercana a 0, 0,01, 0,02, 0,1 incluso, entonces os valores do coeficiente de variación son pouco fiables. Funciona ben o coeficiente de variación para facer comparacións e outras cousas cando a media aritmética non está cerca de 0.